Eles son o futuro da nosa sociedade e por iso eles foron os protagonistas do Día Internacional pola Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Centos de escolares tinguiron esta mañá de negro a Praza da Ferraría para mostrar a súa repulsa contra esta lacra, unha lacra social e contra a que hai que loitar dende a educación. A violencia de xénero na xuventude é moito, se cabe, máis perigosa que na vida adulta, xa que estades nunha etapa crucial, posto que comenzades as primeiras relacións de parella. Nesas se viven de forma moito máis intensa. Se idealiza o amor e resulta fundamental detectar os primeiros indicios de comportamentos agresivos, que poidan despois derivar nuns malos tratos. Hoxe é un día para reivindicar que sempre que haxa unha agresión sexual, sempre que unha muller diga que non, é violación e ten que estar no Código Penal. Hoxe é un día para reivindicar que ten que haber nos centros educativos un área potentísima e transversal de igualdade, donde se eduque as nenas e os nenos. Todos eles, a través dun manifesto e a través das súas pancartas e dos seus berros, uníronse a esta acción social contra as violencias machistas, poñendo foco nos agresores e tamén naquelas persoas que ante unha situación de violencia deciden mirar cara a outro lado. Queremos denunciar a complicidade de quen acubilla, silencia e nega as violencias machistas, porque quen actúa con complicidade mirando para outro lado tamén é culpable. Para luchar pola violencia de género, para impedir que os hombres maltraten as mulleres, pegalas, insultalas, etc. Podemos llevar el estilo que queramos. Si yo decido ponerme falda, pues podría. 1028 mulleres asasinadas dende que hai estatísticas, 52 en 2019. Mentres as cifras continúan aumentando, o compromiso da sociedade nesta loita é aínda maior, porque, sen dúbida, os eles demostraron que a educación é a vacina contra a violencia machista.